A primavera chega ao rato cunha das grandes demandas dos lucenses, as actividades medioambientais do Centro de Interpretación Terras do Miño. Tratamos de seguir realmente as demandas que a poboación en xeral pois nos vai poñendo encima da mesa, o que vamos vendo que trimestre tras trimestre vai quedando sempre escaso de plazas. A deputada de Enerxías Renovables e Medio Ambiente presentou na sede provincial a programación de actividades para estes próximos meses. Atentos, porque hainas de todo tipo para todas as idades e todas son gratuitas. Como, por exemplo, a multiplicación vegetativa de especies, planificación dun horto, elaboración de cervexa, temos comprobado que a elaboración de cervexa é unha actividade que está moi demandada. Actividades que se completarán o próximo 4 e 5 de xuño, Día Mundial do Medio Ambiente, cun programa especial para toda a familia. En definitiva, alternativas lúdicas para gozar xuntos e de forma sostible de Terras do Miño, unha das reservas da biosfera, das que xunto a dos Ancares e a do Río Eo, Oscos e Terras de Burón, pode presumir por triplicado a provincia luguesa. Tratamos de fomentar o estudio da riqueza natural e do patrimonio da nosa provincia. É importante para poder amar, proteger e defender o noso patrimonio, é importante coñecelo. Desta longa lista de actividades poderánse beneficiar 500 persoas. Se es un dos interesados, xa podes consultalas ao detalle na web da Deputación.